Para Xurxo, hoxe era un luns calquera, non se imaginaba a sorpresa que o agardaba. Os seus compañeiros e compañeiras querían rendirlle unha sentida homenaxe. Xurxo é un compañeiro extraordinario. A súa labor é tremendamente importante para todos os que temos responsabilidades na área quirúrgica. Forma parte do noso equipo de planificación e fai un traballo moi importante a hora de planificar coordinados con todos nós, ca coordinadora quirófanos, supervisores e demais, toda a actividade cirúrxica que facemos aquí na área cirúrxica. Por lo tanto, a súa labor é encomiable. E ademais é unha persona pois sempre disposta. E tamén, aparte disso, pois unha das súas aficións tan importantes que é o dibuixo. E, bueno, pois a veces pois nos brinda pois estes dibuixos que nos fanos levar a xornada incluso un pouquiño máis animados. Xurxo é auxiliar administrativo na área cirúrxica. A súa labor é a de aglutinar as distintas programacións de todos os servizos cirúrxicos e elaborar os partes. Até aquí todo moi normal, pero de pequeno descubriu o seu don para o debuxo. O do dibuixo é de toda a vida, o sea, xa desde pequeno. Era o típico que dibuixaba, cando podía dibuixaba na clase, pois no colexio as carpetas sempre as dibuixaba, facía dibuixos a amigos. A parte gustoume sempre todo, calquer tipo de dibuixo, cómic, menos os retratos, que é o que menos se me dá así un pouco máis tal. O dibuixo gustame, o sea, é unha pasión desde pequeno. Así que agora traslada esa pasión aos partes cirúrxicos, ilustrando o que vai suceder dentro do quirófano. Un día deuseme por eso, no parte quirúrxico, pois, cada servicio e tal, e un día, pois, bueno, veo aí a raíz dun pequeno así agradecemento a un compañeiro traumatólogo e fixenlle un. E, bueno, a verdade que vin que gustou un pouco, pois era eso, poñer un pouco de color, que non é nada máis, pois o parte quirúrxico, non sei se podedes ver, pois é blanco e negro, simplemente datos que son profesionais, pero se lle añades un pouquiño de color, pois, non sei, a xente parecía que lle gustaba así a primeira hora da mañá velo, e entonces, pois, cando teño tempo, porque eso, claro, fago eso todo, fago as noites, cando podo ter un pouquiño de hueco, é cando me poño a, pois, eu sin saber, o sea, busco un pouco que a intervención, e documento un pouco e poño un pouquiño de color. A súa habilidade para o debuxo está en todas partes e súmase a esa humanidade coa que se ten gañado o cariño do resto do equipo. Me ves que sí, que lles gusta ver que dibuixas, que tal. Entón, pois foi que dixen, bueno, pois mira, alegrar un poquinho e poñer un pouco de color, nada máis de alegría, que parece que ves a cousa así a mañá, a primeira hora da mañá, pois que tes unha cirurgia importante, e pois que sei, ves no parte, pois parece que, non sei, que empezas a mañá con alegría. O tema é que me gusta o traballo, entonces, se levas o que che gusta e que tes pasión por as cousas e intentas como añadir unha pizca de pois, aportar un pouquiño, porque realmente o importante desta cosa pois é facultativos, enfermería, personal sanitario, son realmente a xente importante, pero bueno, cada un co seu engranaxiño pois vas aportando un grano de arena e sí que reconozco que sí que vexo que a xente me aprecia.